Non importa que haxa unha pandemia global, non importa que aquí no Reino Unido esteamos confinados, o Té con Gotas durante este mes de novembro foi e vai de xira. Miguel, onde estivemos onte? Pois estivemos na Coruña, bueno, polo menos virtualmente, son as vantaxes da banda ancha. Estivemos nunhas xornadas que organizou o IGADI, o Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional, chamadas A Coruña Global no mundo do século XXI. E estivemos ali con Montserrat Golías e Pilar Cajiao, dúas académicas, e co escritor Xavier Alcalá, pois falando un pouco da diáspora, da nova diáspora galega aquí no Reino Unido, que podemos achegar, como podemos mellorar a comunicación entre Galiza e esta diáspora, e a verdade que estivo ben. Podedelo ver en YouTube, na canle de Igadi TV, e aí está a nosa turra, por si queredes escoitala. Sí, non tedes que ser da Coruña necesariamente para escoitar estas xornadas, eu non son da Coruña e ali me convidaron tamén. Pero non é o único sitio no que imos estar este mes de novembro. O día 19, que cadra? É xoves, creo, mércores. Xoves. O día xoves 19 de novembro imos participar no Carballo Interplay, que é un festival de contidos digitais que se organiza, pois, obviamente, en Carballo, tendo en conta que se chama Carballo Interplay. E ali imos participar nunha mesa redonda, virtual tamén, bueno, polas restriccións, con outros podcasters e outros podcasteiros galegos. Imos estar con Isaac González, que é o que fundou o directorio Pod Galego, no que se listan todos os podcasts en lingua galega. Imos estar con Iria Veiga, que ten 2 podcasts, Burán e Sónica Cuántica, e tamén con Carlos Pereiro, que é quen leva o podcast da Gruta de Guizamaluque, que fala de videoxogos e tamén da revista Morcego. Entón, nada, imos estar ali pois falando da experiencia do que é ter un podcast en galego, dos retos que atopamos, así un pouco, bueno, un pouco friki, a verdad, pero creo que vai a estar moi divertido. Podedes nos seguir en YouTube, vais a transmitir en directo. Entón, se buscades en YouTube a canle de Carballo Interplay, xa aparece aí, xa podedes poñer un recordatorio para que vos avise cando esteamos en directo. E tamén estará en Twitch, en outras plataformas modernas. Claro, aí en Twitch onde está todo moderno, está en Twitch, de feito, bueno. Nós teremos que movernos algún día para Twitch tamén. Algún día, sí. Bueno, pois nada, todo isto que falamos, como sempre, non ten nada que ver cos temas do podcast de hoxe, porque imos falar de en que vai influir, en que situación queda Boris Johnson despois da elección de Biden como presidente dos Estados Unidos, e entrevistaremos á directora de cine e productora Adriana Páramo. Dentro intro. About Brexit. What's that? Put your flags away, you're leaving, and take them with you if you are leaving now. With the light, with the music, very welcome everybody here. You're joking. There's too much politics going on at the moment. Hi folks, I've developed mild symptoms of the coronavirus. The nose to the left, 432. Would you like a cup of tea? Yeah, sure. Go on, have a cup of tea. Thank you. The Fox News decision desk can now project that former Vice President Joe Biden will win Pennsylvania and Joe Nevada. Biden has won the American presidential election. The BBC projects that he's crossed the threshold of 270. Xa vimos estes días que as eleccións dos Estados Unidos séguense como se foran un deporte, o escrutinio dos resultados parece un partido de fútbol, e en canto acaba, pois a cousa queda aí e tampouco se fala moito máis. Sen embargo, este ano, aquí no Reino Unido, o pospartido vaise seguir de forma moi especial polo papel fundamental que teñen os Estados Unidos nesa idea de Reino Unido post-Brexit fora da Unión Europea. Hai que lembrar que unha das grandes bazas do goberno de Boris Johnson para compensar pois os posibles efectos negativos de salir da Unión Europea era chegar a un novo acordo comercial cos Estados Unidos. Esa idea de Boris Johnson de sair da Unión Europea para crear unha nova área de influencia, o que lle chamaban a anglosfera, moi relacionada cos países da Commonwealth, e no que, por suposto, tamén estaría os Estados Unidos, e, por tanto, a elección do presidente durante o próximo mandato nos Estados Unidos é fundamental para o goberno de Boris Johnson e o futuro do Reino Unido. Daquela Duarte, neste caso, e agora que se sabe que é Biden o candidato gañador, o Partido Demócrata, isto vai ser bo ou vai ser malo para os plans de Boris Johnson?
a priori, no que se fala aquí na prensa neste momento é que non é bo para Boris Johnson. Joe Biden non era o candidato preferido desas oficinas do Partido Conservador e desde o número 10 de Downing Street. Pensemos que Boris Johnson, ante todo, é o primeiro ministro do Brexit. A ele elíxeno cun mandato moi amplo para ser a persoa encargada de sacar ao Reino Unido da Unión Europea, de negociar os acordos comerciais e de crear, digamos, esta nova idea dun Reino Unido global. Pola contra, Joe Biden é unha persoa que se manifestou en moitas ocasións como contrario ao Brexit. E a diferenza de Donald Trump, que era un entusiasta, digamos, da separación da Unión Europea, Joe Biden deixou moi claro que se el fose un deputado británico ou se el fose simplemente un cidadán británico, tería votado en contra do Brexit. Esta é a primeira diferenza entre Boris Johnson e Joe Biden. Had I been a member of Parliament, had I been a British citizen, I would have voted against leaving. E ademais Boris Johnson nos Estados Unidos era visto un pouco como unha réplica de Trump. De feito, o propio Trump chamoulle o Trump británico a Boris. Biden falaba de Boris como un clon físico e psicolóxico de Trump. E, bueno, xente do seu partido abertamente amosou o apoio a Trump nestas eleccións. E, por exemplo, unha das súas ministras, Liz Truss, nunha das súas últimas visitas aos Estados Unidos, reuniuse con xente da ala máis radical, máis libertaria do Partido Republicano. Polo tanto, bueno, sí que estaba aí un pouco encasillado como o lado de Trump. E a maiores diso, hai cousas que, en concreto, Biden e a xente que o rodea non esquecen. Por exemplo, Boris Johnson en 2016, nun destes exabruptos que adoitaba publicar na súa tribuna de The Spectator, dixo algo así como que o motivo polo que Obama quitara o busto de Winston Churchill da Casa Blanca foi polo seu pasado keniano, non? Tiña orixes keniatas, entón, bueno, como digamos que o papel do Reino Unido nesa parte de África non fora moi positivo, pois que tiña certos prexuizos contra o Reino Unido. Claro, dixo iso nun momento e tocou un tema un pouco controvertido porque era a época na que se estaba falando sobre si Barack Obama era nacido realmente nos Estados Unidos ou nacera en África, aqueles bulos, todas aquelas fake news que saíran sobre o tema. Entón, bueno, foi un comentario un pouco desafortunado que parece ser que a xente do entorno de Biden non se esquece. Pero máis alá das diferenzas persoais que poidan ter un e outro, do apoio que poidera darlle ou non Boris Johnson no pasado a Trump, isto pode ter un impacto político en cousas como o que falábamos ao comezo, o tratado comercial. Cales son, Duarte, eses puntos de fricción que dividen agora mismo, que separan agora mismo a Biden de Boris a hora de chegar a un acordo nese tratado? Pois para variar, con todos estes temas que teñen que ver co Brexit e cos tratados de libre comercio, o principal punto de fricción está sendo Irlanda. Se escoitades o Té con Gotas regularmente, lembraredes que hai unhas semanas falábamos das dificultades que está habendo para evitar unha fronteira física en Irlanda do Norte. E claro, isto é particularmente importante nos Estados Unidos porque isto se remonta ao acordo de Benres Santo, ese acordo de paz entre o republicanismo irlandés, o IRA e o unionismo británico e o Reino Unido. Ese acordo de paz estivo garantido polo goberno dos Estados Unidos, tamén por un demócrata, por Bill Clinton, e apoiado pois por toda a poderosa comunidade irlandesa nos Estados Unidos. Entón, manter o acordo de Benres Santo, que ten como un elemento principal que non exista unha fronteira física entre entre Irlanda do Norte e a República de Irlanda, é algo absolutamente fundamental para os líderes demócratas, incluído Joe Biden. E máis, hai cousa de un par de meses, cando aínda se estaba debatendo pois isto que se chama Internet Market Bill, que podedes escoitar sobre ela nun podcast que gravamos aí unhas semanas, Joe Biden en Twitter publicou que se querían que houbese un acordo de libre comercio entre Reino Unido e Estados Unidos, era absolutamente fundamental
que se respetase o acordo de Venres Santo e que non houbese unha fronteira física. Esta mesma mensaxe tamén foi replicada por, dixo de feito antes, Nancy Pelosi, que era a líder do Congreso dos Estados Unidos, que tamén ten maioría demócrata. Entón, vai a ser moi importante que se quere chegar a un acordo entre Reino Unido e Estados Unidos, a cuestión irlandesa e a cuestión da fronteira irlandesa se solucione de xeito que non poña en perigo o acordo de Venres Santo. Claro, pero bueno, as diferenzas para chegar a un posible acordo non é que apareceran agora por culpa de Biden. Xa existían na época de Trump, de feito, bueno, estaba sobre a mesa o debate sobre o papel da agricultura, ata que punto se iba liberalizar eses sectores como mellor pretendían os Estados Unidos, aquela famosa polémica do polo clorado, xa sabedes, esa forma de lavado de polos con produtos químicos que teñen ali nos Estados Unidos que, bueno, non respecta aos estándares alimentarios do continente da Unión Europea e que ten agora mesmo o Reino Unido, ou mesmo tamén se falara na última visita de Trump ao Reino Unido do papel do NHS, do Servizo Público de Saúde, ata que punto o acceso de compañías norteamericanas do sector da saúde ia ser un elemento nesa negociación, non? Ata que punto se podería abrir o mercado da saúde, que agora é público na súa maioría aquí no Reino Unido, a empresas norteamericanas. Había esos debates e non estaba nada claro sobre iso, pero bueno, a diplomacia e a política real ao final non son só as relacións ou as desavenencias persoais entre dous líderes. Pode ser que Biden e Boris Johnson non se leven moi ben a nivel persoal, pero despois, pois, os corpos diplomáticos ou as relacións económicas xogan tamén a súa parte das negociacións e, bueno, pois si Biden se atopa con que os Estados Unidos está nunha crise económica como nunca e un tratado comercial co Reino Unido é positivo para aumentar as exportacións, para mellorar os datos macroeconómicos ou o que sexa, non vai dicir que non probablemente, por moito que Boris Johnson non sexa a persoa que mellor lle cae no mundo, non? Por moito que non se fora con ela a tomar un par de pintas. Pero bueno, estas son as diferenzas un pouco, pero tamén hai similitudes, non? Porque o Partido Conservador e o Partido Republicano son a ala dereita, por así dicilo, dos seus respectivos parlamentos, pero realmente hai similitudes entre o Partido Conservador e os demócratas tamén en cousas de política internacional, por exemplo. Claro, hai moitísimas similitudes e tamén che digo unha cousa, isto é unha opinión persoal. Eu creo que Boris Johnson e Donald Trump son moi distintos. Esta idea de equiparar a Boris Johnson con Trump, con Bolsonaro, a min sempre me chirriou moitísimo. Boris Johnson ven de outra cultura política, ten outro talante, ten outro xeito de gobernar, non me parece que sexan para nada comparables. E hai unha cuestión que vai a ser moi importante agora, tamén as relacións que vai a ter o Reino Unido cos Estados Unidos, que a posición do goberno británico a respecto de moitas institucións internacionais. Vale, é verdade que o Reino Unido quixo sair da Unión Europea, houve un referendo democrático e saíron xa da UE, pero hai outra serie de institucións internacionais que Trump puña igual non en cuestión ao 100%, pero sí que pretendía reformular moitos aspectos desas institucións internacionais que Boris Johnson e o goberno británico non queren tocar. Un exemplo claro é a OTAN. Trump era moi escéptico a respecto da OTAN porque entendía que os países non pagaban o suficiente ou non contribuían ao mantemento da OTAN como contribuía os Estados Unidos. Bueno, Boris Johnson non ten unha opinión negativa da OTAN, Joe Biden tampouco, hai esa similitude. Hai outras cuestións, pois, por exemplo, a respecto de cumprir determinados obxectivos a respecto ao cambio climático. Sabemos que Estados Unidos históricamente é un incumplidor ou digamos, unha potencia que tivo certos prevencións a hora de asinar acordos internacionais a respecto do cambio climático. Parece que Joe Biden non vai manter a liña de Donald Trump ou de outros líderes anteriores. Boris Johnson e o goberno conservador pois tamén está dentro dos consensos internacionais. Outro tema no que coinciden é a posición dura contra Rusia, e isto é moi importante pois para as relacións en termos de defensa. Boris Johnson
quere posicionarse a sí mismo como un líder moi duro con Putin, con Rusia, tamén con China, e Joe Biden pois parece que vai na mesma liña, aínda que, vale, coñecemos que Donald Trump tivo unha relación moi tensa con China, pero parece que Joe Biden tampouco vai cambiar iso de xeito dramático. Igual nas formas pode variar, pero as tensións entre China e Estados Unidos levan existindo moito tempo e tenden a non facer máis que incrementarse, tendo en conta que, bueno, China está disputando aos Estados Unidos o papel de gran superpotencia. Entón, bueno, hai moitas similitudes entre estes dous líderes. E despois hai outra cousa tamén que precisamente o comentaban nun podcast do The Economist recentemente. Biden é unha persoa que leva moitos anos centrándose e especializándose en temas de política exterior ali nos Estados Unidos e é unha persoa acostumada a esquecer estratéxicamente o que convén esquecer se iso sirve para tender pontes con outros países, con outros gobernos cos que a priori o mellor pois non hai unha sintonía total en moitos aspectos. E ademais diso, Boris Johnson tamén é un pouco esa figura camaleónica da que xa falamos aquí moitas veces, ese primeiro ministro nacionalista pro Brexit que estamos vendo agora, pero tamén pode ser ese alcalde verde ecoloxista a favor das minorías. É unha persoa que se adapta un pouco á audiencia e ao entorno. E si ben é certo que coqueteou con Trump e co que era todo o mundo de Trump nos últimos anos, cando parecía que toda esa ola da alt-right estaba en ascenso, agora pode ser pois que teña que recoller cable se non lle queda outra. E probablemente os dous saiban como limar as perezas para que as cousas acaben chegando a bo porto. Pero bueno, claro, nesta situación este un pouco o panorama. E agora, pois, o gran reto que ten o Reino Unido por diante, xa máis alá do tratado, pensando no seu papel no mundo a nivel xeopolítico, porque o principal interés do Reino Unido é manterse como un dos socios preferentes dos Estados Unidos e, en concreto, como o seu socio clave en Europa. O Reino Unido, agora que sae da Unión Europea, en neste contexto, pois, todo o mundo recoñece que é unha potencia en decadencia e perdeu precisamente ese atractivo que lle ofrecía antes os americanos. Antes o Reino Unido, como membro da Unión, era o interlocutor, era a ponte entre a Unión Europea e os Estados Unidos. Agora, esa conexión perdeuse. Por tanto, bueno, iso pode ser supoñer un problema. Estáse a falar moito de quen vai a suceder a Reino Unido nese rol, falase moito de Francia, e é curioso porque parece ser que o equipo de Biden, despois de toda a polémica que houbo nas anteriores eleccións con Rusia, cos contactos con Rusia e demais, non quixo ter ningún tipo de contacto con gobernos estranxeiros, coa excepción de Francia, porque parece ser que o principal asesor de política exterior de Biden estudou en Francia e é amigo dun dos principais asesores de Macron, así que parece que Francia pode ser que tome aí o relevo dese rol. E ademais, Biden agora mesmo, o equipo de Biden e o equipo de Trump parece ser que non teñen ningún tipo de conexión. O equipo de Boris, non de Trump. Perdón, e o equipo de Boris non teñen ningún tipo de conexión. De feito, isto é gracioso, a única persoa que a administración británica tiña en Washington ben conectada con Biden era Kim Darroch, que era o anterior embaixador do Reino Unido ali, que dimitiu por unha polémica de hai uns meses, hai ano e pico, na que nun informe dicía basicamente que Trump era unha persoa disfuncional e que non estaba para o posto que tiña. Boris Johnson non o respaldou, entre outras cousas, pois pola relación que mantiña con Trump. Trump estaba moi cabreado con este embaixador, lóxicamente, e ao final o embaixador acabou renunciando porque non tiña o apoio do seu propio goberno. E, bueno, pois vendo con perspectiva, non, son as consecuencias de aqueles polvos estes lodos, non? As consecuencias de aqueles coqueteos coa administración de Trump e Boris, pois levaron a que perderan o único contacto que o mellor podía tender pontes entre ambos equipos. Claro, pero a fin de contas eu creo que o gordo da relación diplomática entre Estados Unidos e Reino Unido vai depender moito, como ti ben dicías, de que lle pode ofrecer o Reino Unido aos Estados Unidos. Agora que xa non van a ser o seu aliado predilecto dentro da Unión Europea, que ten o Reino Unido como potencia de tamaño medio e en decadencia respecto da súa influencia internacional,
que pode ofrecerlle a un goberno de Joe Biden para que os sigan tratando como este aliado privilexiado da relación especial, non da que tanto falan aquí no Reino Unido. Pois iso está por ver. Está por ver como se concreta iso. Gustaríame ver como van a ser as relacións na OTAN, como van a ser as relacións militares. Lembremos que o Reino Unido nos últimos anos foi un aliado militar moi importante en moitísimas intervencións que fixeron os Estados Unidos. Pensemos nas de Oriente Medio, na guerra de Irak, etcétera, etcétera. Cal vai ser a oferta que faga Boris Johnson a Joe Biden como aliado útil? Bueno, irémolo vendo nos próximos meses e nos próximos anos. Pois sí, sí. Agora que mencionas esta pregunta, xa que estamos falando de presidentes estadounidenses, viúseme á cabeza aquela frase, creo que fora de Kennedy, non te preguntes o que podes facer, o que pode facer o teu país por ti, pregúntate o que podes facer ti polo teu país, non? Fora de Sí, Kennedy. penso que era de Kennedy, sí. Claro, pois eso levoume a pensar, facer esta pregunta a todos os ouvintes do Té con Gotas. Non vos preguntedes o que pode facer o Té con Gotas por vos, preguntádevos o que podedes facer vos polo Té con Gotas. E unha das cousas que podedes facer para apoiar o Té con Gotas é facervos suscriptores do noso podcast en Patreon. En patreon.com/Té con Gotas tedes 4 modalidades de suscripción, desde 2,5 libras, bueno, ahora co cambio da moeda cambiou, pero bueno, entre 2,5 libras aproximadamente ata 10 libras ao mes. Ademais de apoiar e de sentirvos moi ben por apoiar este proxecto, teredes acceso exclusivo a todos os nosos tés en gotas, que son pois eses podcasts curtiños que sacamos 2 veces ao mes, e bueno, podedes recibir o merchandising desde colantes ata tazas para tomar o té coas gotas ou sen elas, como queirades, en Patreon. Patreon.com/tecongotas, aí podedes pois colaborar e axudar con o noso podcast. Pero abonda xa de falar de política internacional e abonda xa de falar de publicidade do Té con Gotas. Para esta segunda parte do programa imos falar de cine, imos falar de audiovisual. Entrevistamos a Adriana Páramo Pérez, que é viguesa, é unha directora de cine e produtora, unha das fundadoras do Galician Film Forum, onde nos coñecemos xa hai máis de 5 anos, unha persoa coñecida na comunidade galega de Londres, e recentemente tamén foi protagonista protagonista e produtora precisamente nun documental que se chama Entre dos tierras, que é un filme do director Javier Moreno que fai seguimento pois de distintos emigrantes do Estado español en Londres e pon o foco neste fenómeno que se chama o do migratorio. Hola Adriana, que tal? Hola, moi ben. Antes de nada, para quen non estea familiarizado co termo, en que consiste iso do migratorio? Pois, basicamente son un conxunto de perdas polas que pasa o migrante. Entón, bueno, é un proceso emocional que moitas veces non se fala, porque tampouco está moi normalizado na sociedade. Isto, evidentemente, hai diferentes escalas, non é o mesmo o proceso polo que pasa un migrante, digamos, por causas forzadas ou, por exemplo, un refuxiado, que a migración da que tratamos no documental, que especificamente pomos o foco pois na que nos toca vivir un pouco a nós, que da xeración dos millennials, e sobre todo centrado en Europa. Ao longo do documental que sigue pois a distintas persoas, non, e a súa relación entre os dous países, cales foron as cousas ou esas perdas maiores que identificachedes como durante o proceso de grabación do documental? Penso que foi o psicólogo Joseba Chategui, que de feito entrevistamos no documental, que dividiu este do en sete tipos, digamos, non? Pois está o cultural, o da lingua, o do status, o da saúde. Entón,
É importante tamén dicir que eu, por exemplo, como migrante, cando Javier me contactou, que creo que foi xa hai case 3 anos, para facer este documental, pois eu, cando lín a proposta, sentínme identificada, porque ao ler en que consistía isto, dime conta de que eran cousas polas que eu pasaba, pero eu, antes de ler que isto existía, non sabía que isto tiña un nome e que era un proceso emocional. Entón, eu sempre digo que unha das cousas que máis me chamou a atención desa proposta que Javier me pasou, na que explicaba do migratorio, era algo así como que a imposibilidade que sinte o migrante de comprar un moble. E isto que pode parecer ridículo, pois a verdade é que foi o que me fixo querer formar parte deste proxecto, porque eu levaba xa 9 anos vivindo en Londres e eu nunca comprara un moble. E para que vos fagades unha idea, pois eu traballo moito dende casa e pois nunca me comprara unha mesa, e a última que tiven, pois atopei un día cando volvía de festa pola rúa e a subín a casa. Entón, como que me identifiquei con isto moito e despois, cando íamos facendo as entrevistas, tamén vía que, pois eso, que as historias destes entrevistados coincidían moitas veces co mesmo proceso que eu estaba pasando. Pero eso, o sea, é precisamente un proceso, non é algo que eu sentira ou identificara dende o principio, e tamén é algo que fun sentindo cos anos. Cando eu cheguei a Londres, pois non sentía isto, senón que foi pasado moito tempo. Entón, bueno, non sei se isto contesta un pouco a pregunta ou queres que vaya máis en detalle das perdas en sí. Non, é que, claro, ti pois retornaches a Galiza recentemente, hai ao redor dun ano. Pensando máis no teu caso persoal, foi máis difícil marchar hai 10 anos ou volver? É máis difícil volver, porque para marchar, sobre todo, claro, hai varios factores. Eu cando marchei tiña 23 anos, entón eu quería marchar da casa e quería vivir pois unha nova experiencia. Eu marchei especificamente a estudiar un máster de cine, entón estaba, claro, super emocionada. Por suposto, sí que se sinte como un pouco de medo, non? Pois eso, o sea, eu non coñecía Londres, non sabía como ia ser a miña vida, pero é como pois o inicio dunha nova aventura. Ademais, facendo algo que, no meu caso, que me gustaba, que era estudiar cine. O proceso de volver é moi duro, tamén é algo que se toca un pouquiño no documental, pero eso creo que dá para unha segunda parte, que tamén é todo un proceso emocional, e moitas veces as persoas que queren voltar non son conscientes disto. Entón, cando queren voltar, pois, claro, ti voltas, pero non todo está como antes. De feito, todo o contrario, o sea, nada está como antes. Ti tampouco eres a mesma persoa. E claro, para min é un proceso de voltar á miña cidade, que realmente eu deixei de vivir en Vigo, pois, cando marchei a estudiar a Santiago, con 18 anos. E para min está sendo un proceso de recoñecer a miña cidade tamén. E, bueno, pois eso, ver como son agora as dinámicas co meu grupo de amigas de toda a vida. Claro, cada un agora ten a súa vida e ás veces parece que é un pouco Tetris intentar quedar. Bueno, é pois unha adaptación. Tamén a relación coa miña familia, porque claro, pois o mesmo, o sea, eu realmente cando marchei para Londres, pois eso, tiña 23 anos e eu sempre digo que a miña vida adulta a creei en Londres. Entón, ao voltar aquí, moitas veces estás nunha dinámica de adolescente, digamos. E eso tamén son cousas que hai que traballar ao voltar. Teño que dicir que gracias ao documental eu era consciente que estas cousas me ían pasar. Entón, igual por iso o levo un pouco mellor, digamos. Pero sí, o sea, voltar tamén é duro.
E ti agora estás de volta en Galiza, pero bueno, sigues un pouco entre dúas terras, como se di aí no documentario, porque estás a facer un doutoramento aquí cunha universidade inglesa. En que consiste a investigación que estás facendo? Pois é moi boa pregunta, que ás veces aínda me custa contestar, pero precisamente en técnicas documental e xénero. É un doutoramento práctico, entón, pois nada, isto consiste en que teño que facer unha parte práctica, que será un filme, e a tese escrita. Entón, bueno, o meu proxecto pasou por varias etapas. O primer proxecto que fixen centrábase sobre todo en estudiar o proceso creativo da actriz, pero agora digamos que se tornou máis cara temas da maternidade e estou explorando pois unha maneira un pouco menos estereotipada de retratar o desexo de ser nai, o embarazo, o parto e o posparto. E ti, bueno, fixeches a túa licenciatura en Santiago, pero despois estudaches cinema en Londres, tes gravadas 2 curtas, pero profesionalmente desenvolviches a túa carreira en Inglaterra máis no eido da produción audiovisual. Para quen non estea familiarizado con esta industria e con este mundo, en que consiste o traballo dunha produtora? Pois hai diferentes tipos de produción. Normalmente o que a xente ten na cabeza cando se fala de produción ou de produtor ou produtora é pois a persoa que ten a pasta para facer a peli, non? E isto tampouco é tan así, ou seja, non é que teña pasta, pero, bueno, un produtor executivo pois se encarga de buscar os fondos para facer que a película sexa posible. Eu traballo sobre todo pois no eido de xefa de produción, non? O que sería en inglés pois production management ou production coordinator. E basicamente isto ten que ver con organizar as rodaxes. Entón, bueno, hai diferentes tarefas, pero vamos, vai dende contratar aos freelancers ou alquilar estudios, pedir permiso para gravar pois en localizacións, e tamén ás veces facer un pouco de intermediaria entre o cliente e o montador ou o director do vídeo ou o director de foto. Entón, bueno, son, digamos que, labores de organización. Ti agora sigues traballando, bueno, como comentábamos, estás facendo doutoramento no Reino Unido, pero tamén o gordo teu traballo a día de hoxe é para empresas británicas. Como é esta experiencia de vivir noutro país e continuar pois traballando para o país do que acabas de retornar? É raro, e está sendo raro, tamén supoño que pola pandemia. Eu a verdade é que cando eu tiña a idea de voltar, sí que tiña un plan, non? O seja, isto tamén é importante, cando unha persoa decide voltar despois de pasar moitos anos fora, pois é importante ter un pouco uns obxectivos e un plan, porque eu non quería chegar a Galicia e non saber que facer. Entón, eso foi un dos motivos polo que eu empecé a facer un doutoramento, porque quería que eu sabía, antes de empezar o doutoramento, que quería facer a miña tese e o meu proxecto en Galicia ou en España, vaya, o sea, que me permitise estar máis cerca da casa. Pero realmente non me plantexara seguir traballando dunha maneira continua para Londres. Eu dicía, sí, se o podo facer, pois isto me vai axudar, non? A pasar como este período de transición. Pero a verdade é que, como estou moi centrada agora estes meses no meu doutoramento, pois aínda non tive oportunidade de empezar a buscar traballo en Galicia. Entón, pois claro, ao ter estado máis de 10 anos en Londres,
eu sabía que non quería cortar eses lazos e o bo disto é que pois hai algunhas produtoras ou algúns contactos que, bueno, que siguen aí e que me chaman para traballar. Entón, pois, claro, eu digo que sí. E por un lado está ben, porque como digo, sí que estou en Galicia, pero á vez teño como un vínculo con Londres. Aínda que agora que vou ter que decidir, creo, chegado o momento, será un pouco tamén romper ese vínculo, porque se o sigues mantendo dunha forma moi prolongada, pois, claro, o sea, non te deixa botar raíces aquí. Entón, sí, supoño que haberá algún momento no que terei que cortar tamén ese vínculo profesional. Crees que a pandemia pode cambiar un pouquiño eso? No sentido de que xa que agora cada vez hai máis xente traballando desde casa, a localización física quizáis xa non é tan importante en algunhas profesións, quizáis podemos ser case traballadores transnacionais. Crees que iso pode cambiar algo o chip? Eu penso que sí, porque eu creo que son ventaxas en moitas ocasións e creo que facilita moito as cousas. Eu agora, pois, justamente esta semana empezo un traballo que, bueno, vou dar un obradoiro de cine a rapaces en escolas en Londres. Claro, cada un dende a casa, pero facilita moito, porque tamén esta actividade tamén xurdiu como unha maneira para os rapaces de entretemento, non? Xa que non se poden xuntar cos seus amigos físicamente. Por outro lado tamén, eu xa, pois, nun dos meus primeiros traballos que tiven en Londres en 2013, sempre vin a este xefe que tiven como un visionario, porque eu me acordo que eu pasaba tempadas traballando en Galicia, porque el era moi fan de traballar dende casa. E de feito solamente íamos á oficina 2 veces por semana. Entón, sí, a pandemia penso que está acelerando este proceso, pero creo que o mellor sería ter un balance. E bueno, eso, nas profesións que se pode, claro. Centrándonos un pouco máis sobre a túa produción, esta pregunta o mellor entra un pouco na sección cotilleo. Ti en 2010 dirixiches a curtametraxe Illa Pedra, na que unha das protagonistas era Nerea Barros, que acabou pois sendo premiada cun Goya como actriz revelación hai anos. Como foi dirixir unha curta con ela? Xa lle vías o talento daquela? Porque, bueno, isto foi en 2010 e a nivel do Estado español comezouse a falar máis dela uns 5 ou 6 anos máis tarde, non? Sí, é verdad. Pois a verdade é que teño que dicir que nesa curta traballei con ela, con María Tasende e con Lucía Regueiro, que son as tres moi boas actrices. E para min foi unha experiencia pois moi reveladora e moi satisfactoria. Para min era a primeira vez que facía un traballo de dirección e aprendín moitísimo. E ademais, con cada unha, pois foi unha maneira diferente de traballar. E con Nerea, a verdade que sí que recordo que era como moi... Eu recordo pensar que eu pensaba que non estaba sendo directora con ela, porque realmente eu lle dicía unha cousa e como que a sabía interpretar da maneira que eu estaba pensando, non? Entón, pois sí, recordo iso dela. Pero, bueno, como xa digo, xa traballar con elas, a verdade que foi unha experiencia de aprendizaxe. Xa. Bueno, ti, como dicía Duarte antes, fuches unha das promotoras aquí do Galician Film Forum en Londres. Falabas de que no futuro pois sí que estarías interesada en botar raíces na industria ali en Galiza. Como unha persoa que traballou anos fora, pero que tamén coñece como funciona o mundo do cinema, aló, que opinas do actual estado do cinema galego? Eu creo que penso que moita xente opina desta maneira, que a verdade é que se está vivindo un momento moi bo, porque, bueno, pois está o novo cinema galego por aí, non? Que se fala un montón desta xeración de cineastas e creo que sí, o sea, que hai moitísima creatividade e eu
non sei se é porque, claro, eu me marchei daqui con 23 anos e aínda casi non sabía nada sobre o audiovisual, pero o que sí que noto é que agora como que se fan moitas máis cousas. E hai como, sí, pois moitísima xente, non? Interesada e con ganas, con desexos de facer cousas e de cambiar o audiovisual, as temáticas e tamén a maneira de producir e de facer cine. Entón, pois, bueno, eso, por eso tamén de algunha maneira, pois, moita xente me pregunta, pero ti deixas Londres e, claro, e o traballo, tal, pero, sinceramente, o sea, non sei, non é algo que me preocupe. Igual, claro, o sea, cada cidade pois ten as súas cousas, evidentemente a industria galega é moito máis pequena que a inglesa, pero bueno, non sei, o sea, apetéceme probar este reto. E cales son así as grandes diferenzas polo que coñeces e tendo en conta que o gordo da túa carreira o desenvolviches en Londres, cales son as grandes diferenzas que ves entre como funciona a industria do audiovisual, non só do cine en concreto, senón do audiovisual en xeral, entre Londres e Galiza, máis aló do feito de que evidentemente é un mercado máis pequeno por tamaño? Eu creo, para min, bueno, xa digo que, claro, eu tampouco que traballara aquí, non? Pero eu creo que en Londres é moito máis fácil facer cousas. O sexa, aquí en Galicia podes ter moitas ideas, non? E o desexo de facelas, pero como que hai moitas trabas para despois leválas a cabo. E, bueno, poño o exemplo concreto do Galician Film Forum, como ti xa sabes, porque pois a verdade é que é relativamente fácil poñer en pé unha organización, non? O sexa, ti en Londres te xuntas con outra persoa para ofrecer, digamos, un servicio, un ben común para un grupo de xente e xa es unha organización. Entón, pois eso, o sea, moitas veces é máis fácil porque non hai tantas trabas. Logo diría que igual como hai como unha maior, quizá ves unha maior diversidade de ideas ou proxectos, pero penso que isto pode vir polo feito de que, pois claro, é unha cidade que culturalmente é moi diversa. E penso que esa mestura de culturas, de xente que traballa, que vive en Londres, que son de cidades e países moi diferentes, pois sempre é beneficioso para esa creatividade. Entón, bueno, penso que isto son as diferenzas que eu vexo e despois igual, non sei, a maneira de traballar, quizás, non? O sea, non sei como chamalo, non sei se é a cultura ao redor do traballo, pero igual hai como unha maior, non sei é que non sei como expresalo correctamente, pero xa digo que claro, que falo sen eu ter traballado aquí, pero vexo que hai como, poño un exemplo concreto. Creo que, por exemplo, en Londres, cando ti empezas a traballar pois nunha empresa nova, como traballador, pois ti tes dereito e de feito pregúntanse o sea, cando son, se tes algún viaxe planeado e cales son as túas próximas vacacións. E eu recordo que sempre que lle dicía isto aos meus pais, non? Vou empezar un traballo novo, pero bueno, eu teño unha viaxe programada en 2 semanas. Claro, para eles isto era, dicíanme, pero ti estás tola, como vas facer iso? O sea, empezas a traballar, non podes marchar de viaxe. E isto, claro, eu decatábame que, o sea, para min era normal facer isto, non? E aquí en Galicia ou en España creo que non é tan así. Penso que a maneira na que está construída, pois, bueno, non sei, o traballo e a industria do traballo en xeral. Entón, bueno... Sí, como cuestión máis cultural, non? Que non é só algo do audiovisual, eu creo que é algo que notamos en calquera sector, non? Sí, exactamente. E bueno, tamén aproveito para dicir que sempre hai moita xente que me pregunta se atopei algunha traba por resto de ser galega, de ser española, traballando en Inglaterra, e a verdade é que non. E non sei se é pola industria na que traballo, pero
como xa digo, o sea, eu sempre traballei con xente de moitos países diferentes. De feito, moitas veces en rodaxes hai unha maioría de xente non inglesa. Entón, bueno, pois aí está un pouco a diversidade da que falaba antes, non? Bueno, Adriana, e xa para rematar, aquí no Te con Gotas sempre vos facemos un exercicio de política ficción na última pregunta e poñémosvos nunha situación utópica na que, bueno, neste caso serías conselleira de Cultura dunha Xunta de Galicia onde terías plenos poderes para facer e desfacer, para subir e baixar o orzamento. Despois destes 10 anos aquí no Reino Unido que coñeciches, bueno, pois como funciona máis a industria, como se pode relacionar coa administración, que políticas culturais, que ideas exportarías para Galiza se foras iso, unha conselleira de Cultura para reforzar a industria do cinema? Pois estou pensando nalgo que sempre o tiven na cabeza, que non sería solamente para reforzar a industria do cinema, pero a min gústame un montón o uso que fan os ingleses dos espazos, non? Entón, eu creo que os meus fondos irían destinados a resignificar, darlle un novo uso a espazos que están, digamos, abandonados, como poden ser as conserveiras aquí en Vigo. E creo que, bueno, eso, lle daría un uso cultural, no que habería, por suposto, proxeccións, festivais, exposicións, e, bueno, eso, usaría eses espazos con obxectivos culturais. Pero contenos un pouco máis iso, que foi o que entón te chamou a atención daqui do Reino Unido e como funcionan eses espazos dos que falas? Sí, estou pensando xustamente nun espazo que igual é pouco coñecido no Reino Unido, en Londres, pero creo que se chamaba The Wapping Project, que está precisamente nese barrio, en Wapping, e era unha central eléctrica. Bueno, non sei se é eléctrica, pero penso que sí. E sempre me chamou a atención porque era un lugar que non, xa, coñecín por casualidade, cheguei a él por casualidade cando ia un día paseando na bici e claro, entrei e era como unha fábrica que parecía un pouco abandonada, pero non, porque despois entrabas dentro do espazo e había unha sala de exposicións na que o espazo estaba aproveitado, o sea, non se cargaran a maquinaria que había, senón que lle deran un significado novo dentro desa exposición. E despois tamén tiña un restaurante e unha cafetería. Entón, isto sí que me chamou a atención, non? Cando entrei neste espazo, porque como eso, a diversidade de usos que ten e o conservar o espazo existente e reconvertilo en algo novo. É un debate moi interesante. Na Coruña, por exemplo, esta antiga cadea provincial, leva xa moitos anos falándose deste tema, pero unha antiga cadea que leva anos pechada, que, bueno, pois é así moi bonita e está enfrente á Torre de Hércules, e nos últimos anos sí que se estaba falando precisamente diso, de rehabilitalo e darlle un uso novo, precisamente fora un campo de concentración despois da Guerra Civil, e tentar darlle un uso pois máis orientado á cultura, á creación, etc. E, bueno, en Galicia será por industrias e naves abandonadas, por desgracia cada día máis, así que sí que habería moitas ideas de locais que reconverter para facer ali actividades de todo tipo. Claro, non só reconvertilos en centros comerciais. Exacto. Bueno, pois con esa reflexión nos quedamos. Adriana, moitísimas grazas polo teu tempo. A vos, de verdade, un placer. Pois hasta aquí o noso podcast de hoxe, agardamos que vos gustase, xa sabedes que se queredes seguir en riba da actualidade británica da Mandote con Gotas, tedes o noso newsletter semanal, ademais diso continuaremos actualizando redes sociais, en Facebook, Twitter e Instagram, e voltaremos a próxima semana cun Tes en Gotas, o que xa sabes, só podedes escoitalos se sodes suscriptores do noso podcast, se non o sodes, xa sabedes cal é a dirección do Patreon, patreon.com/tecongotas, e en 2 semanas no próximo podcast en aberto para todo o mundo.